ensaios tamén para min son moi importantes, non, no sistema literario. Eu criei-me na xeración dos que liamos os xerais, non? Cando saía os xerais era un libro obrigatorio de ler, eu creo que todo o mundo estaba atento, era unha das compras que facías no ano sempre. E a mí pareceme que é un libro que sitúa a certas persoas que catapulta, non, a xente que vai recibindo no sistema e que os asenta tamén. Cando son xente que está empezando máis e logo outros que son máis recoñecidos, pero é un premio sen dúbida moi importante no sistema galego. Eu hoxe espero, gustaríame moito que haxa mulleres, porque creo que temos un sistema literario moi forte no mundo das mulleres, penso que debería haber algunha. Teño moita curiosidade por ver o tema do Jules Verne, porque novo outra vez, non, despois de tanto tempo, e por que esa franxa tan difícil entre os adultos e os pequenos. Eu creo que vai haber, debería haber xente coñecida e xente menos coñecida, e mulleres, a ver que hai. Eu creo que hai que crear lectores, creo que é fundamental, que as estrategias teñen que seguir indo cara á educación e cara aos pequenos e cara ás familias lectoras. A ler, é moi difícil que unha persoa se meta a ler de adulta. Hai poucas, é un estímulo que vas collendo cos anos, que te vas a facendo, que logo non podes vivir sin él. Entón, eu penso que, inda que haxa crise, temos que apostar polos pequenos e polos medianos, e crear lectores. Música.